As bandeiras negras que outorga Ecoloxistas en Acción, aquelas zonas máis degradadas dos espazos litorais do país, contraponse ás bandeiras azuis, que premian precisamente o contrario, a boa calidade das augas e os servizos que se prestan nos areais. O pasado ano, a Asociación Ecoloxista decidiu incluir por primeira vez no seu informe as minas de Sanfins, en base aos vertidos con metais pesados tóxicos que se veñen producindo de forma continuada, e tamén pola ameaza que supoñen as presas de residuos mineiros para a ría. Ecoloxistas en Acción está aquí despois de que en 2017 se incluíra as minas de Sanfins no informe de bandeiras negras. En 2017 deuse unha bandeira negra a mina de Sanfins, e a titular neste caso, que é SACIR, obviamente a Xunta tamén sendo responsable polo problema de contaminación continuada que supoñen, tanto pola contaminación de metais pesados actuais, que son máis de 50.000 litros hora que se verten na ría con niveis altos de cadmio, cobre e zinc, e sobre todo tamén polo problema dunhas presas de lodos abandonadas que están aí. E desde que se denunciou esta situación en 2017 no contexto dese informe Bandeiras Negras, a situación está igual, agravada, e entón pois a visita de ecoloxistas pois tamén axuda a poñer eso en destaque e a elevar esa denuncia para que se asuma o problema. Ecoloxistas en Acción, Plademar e Vida e Ría denuncian tamén a falla de saneamento, que supón un importante impacto na calidade das augas da zona. La playa de Testal lleva 8 años cerrada al baño, está prohibido bañarse allí, según la Unión Europea, porque hay una enorme presencia de bacterias fecales, y eso es por no depurar las aguas, y es la única playa de Noia. Eso afecta al turismo, afecta a la salud de la gente. Os actos tiveron continuidade tamén pola tarde cunha charla coloquio, na que tomaron parte representantes das distintas asociacións implicadas, na que se afondou sobre a pesca sostible e tamén na depuración de augas.